O municipio de Pantón tomou o nome dunha das súas parroquias que ten como patrón a San Martiño, porque nela estivo antigamente a casa onde se guardaba a documentación do concello e se reunía o alcalde cos concelleiros. Esta casa foi a dun antigo priorado anexo á igrexa parroquial. Posteriormente, as dependencias do concello trasladáronse a un pazo situado no lugar do Castro, da parroquia de Santa María de Ferreira. Actualmente, ese lugar do Castro é o que hoxe os foráneos e tamén moitos dos que nel viven chamase con nome de Ferreira, nome ao que moitos adoitan engadir o apelido de Pantón, para distinguila doutras ferreiras que hai en Galicia, como Ferreira do Valadouro, Ferreira de Negral, Ferreira de Pallares e outros. Isto de que o concello de Pantón se chame dun xeito diferente do que se usa para a capital, o Castro ou Ferreira, é algo non moi frecuente, pero tampouco insólito. Lindeiro con Pantón está o concello do Sabiñao, que ten a súa capitalidade en Escairón, lugar pertencente á parroquia de Vilasante. Tamén ocorre noutros casos. Pantón é un nome único no nomenclátor de Galicia. É o que os filólogos chaman un topónimo escuro, o que quere dicir que non temos seguridade sobre a súa orixe etimolóxica. Non nos aclara nada a lectura dos documentos do mosteiro de San Salvador de Ferreira, que é este que temos aquí detrás de nós, pois en todos eles aparece xa coa forma actual. O máis antigo é do ano 1278, e nel o topónimo aparece como parte dunha secuencia onomástica, Xoán Pérez de Pantón. Esta é a forma con que aparece en todos os documentos do mosteiro, o último do século XVI. A escuridade do nome Pantón parece que se aclara algo se o comparamos con outros de Galicia ou de fora dela. Así, hai unha parroquia de Valdoviño chamada Pantín, que Menéndez Pidal explicou como resultado do xenitivo dun nome de posesor Pantinus, que está na base do topónimo coruñés Pantiñobre, lugar e parroquia de Arzúa. Seguimos a Francia. Cerca de París hai unha localidade chamada Pantin, escrito Pantín, que está documentada Pentinum no século XII. Estes dous nomes, o Pantín de Valdoviño e o Pantin francés, explícanse como derivados dun suposto pentos, nome céltico que corresponde ao latín quintus, ordinal e tamén nome persoal. Do mesmo tema son Pentilius e Pantilius, este citado por Horacio. Así pois, a partir de pentos ou pantos, podemos supoñer un derivado con sufixo, Pantonius. O seu xenitivo Pantoni explicaría perfectamente o topónimo Pantón. Non extraña a existencia de dous diferentes nomes de persoa formados coa mesma raíz, pero con distintos sufixos. Así, están documentados os nomes Cantinius e Cantonius, que dan orixe, respectivamente, aos topónimos Cantín, en Mos, Pontevedra, e Cantoña, parroquia de Baños de Molgas, en Ourense, e hai outras dúas máis. Do mesmo xeito, temos Sabinus e Sabonius, que deron os topónimos coruñeses Sabín en Narón e Sabón en Arteixo. Volvendo ao rego, para acabar e resumindo, o nome de Pantón é escuro, pero probablemente derive dun nome de posesor moi antigo, formado cunha raíz coñecida, a raíz pant, probablemente céltica, que equivale a que está na latina quintus. O xentilicio proposto pola Real Academia Galega para os habitantes de Pantón é pantonés, pantonesa.